Este é o lamentable estado no que se atopa a rúa Bouza de Abaixo en Vilaxoán. A veciñanza da zona clama dende hai tempo por un arranxo que non dá chegado e que mesmo xa provocou algún susto a algún peón que non deu esquivado ás fochancas. Na zona levan tempo reclamando unhas melloras que agora semellan un pouco máis preto. Este venres aprobarase na Xunta de Goberno Provincial a partida que a Deputación de Pontevedra vai destinar a este proxecto que suporá a transformación total do espazo. Este venres vai a Xunta de Goberno da Deputación de Pontevedra pois esta obra que presentou o Concello de que humanizar todo que toda esta calle que vai hasta a Nacional, pois nada, que Bouza de Abaixo é cun orzamento de 775.000 euros, preto de 800.000 euros que van ser destinados e financiados ao 100% pola Diputación de Pontevedra dentro da liña 1 na que o Concello de Vilagarcía ten máis de 1 millón de euros. Non? Os fondos proveñen do Plan Mais Provincia. Unha vez superado ese trámite, o Concello abrirá o proceso de licitación para adxudicar os traballos. Polo de agora non poden concretar cando arrancarán. Complicado, porque de momento ainda estamos no proceso de previo á licitación e despois, bueno, hai que ver tamén as obras, o plazo de execución que marcan, entón, bueno, non podemos dar agora mesmo unha data exacta, pero que sí, que, bueno, pensamos que un ano e pico esta obra estará feita e rematada. O Concello recoñece que se trata dunha obra moi demandada. Aseguran dende o goberno local que a espera a merecer a pena tendo en conta o proxecto que teñen para aquí. A imaxe da vía vai mudar por completo coa creación dunha plataforma única na que os treitos máis monumentais remataránse en pedra. Vase a actuar, por suposto, tamén no saneamento, bueno, en todas as acometidas necesarias e, bueno, e humanizar a rúa, que tamén, bueno, pues é necesario, unha rúa que necesita arranxos, entón vaise facer unha reforma integral con orzamento, como se dixo, de 735.000 euros. Coa reforma daráselle prioridade aos peóns, limitando o acceso a vehículos autorizados e establecendo unha velocidade máxima de 10 km por hora. Desta maneira, o espazo peonil pasará de 900 a 2.000 metros cadrados.